Panel 3, Fina, 2014-2018. Entre todas as persoas que pasaron por vontade, hai un nome que sempre resoa con máis cariño polo seu compromiso e dedicación nestes anos. O de Fina, socia, parte da directiva da asociación durante anos e monitora ocupacional no centro de día. Este panel queremos que leve o seu nome en recoñecemento a toda a labor feita estes anos e moitos máis na asociación. O 2014 chegou cunha situación paradoxal. Un centro de recursos perfecto, sen profesionais suficientes para atendelo como era debido. Estes serán os anos de profesionalización do centro. Nace o centro de día para persoas con discapacidade de vontade e con el comezan a aparecer perfís profesionais especializados, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, personal auxiliar, traballadoras e educadoras sociais, psicólogas e logopedistas comezan a formar parte do persoal do centro, dando servicio de calidade ás persoas socias.